Seguimos convencidos de que a innovación é unha ferramenta potente para a economía galega e, sobre todo, para que a economía galega siga crecendo de xeito sostible. Un dos puntos claves de esa estrategia é consolidar e reforzar os centros tecnolóxicos galegos para que capten e reteñan talento e para que o seu coñecemento se poña a disposición do tecido productivo da economía galega. De tal xeito, hoxe, coñecemos a resolución da convocatoria pola que garantimos un contrato programa con todos os centros tecnolóxicos de Galicia, cos 6 centros tecnolóxicos, e lle garantimos financiar novos equipamentos, investimentos e subcontratacións e tamén avanzar na contratación da formación do seu persoal. Estos son unhos contratos programa para garantir os gastos fixos e os gastos de mantenimento dos centros tecnolóxicos dos 6 centros tecnolóxicos galegos.